A maioría das familias mosenses abastécense de auga, gracias ao encomiable labor das comunidades de traídas de auga. As comunidades de auga levan desde hai máis de 40 anos suministrando auga a todas as familias das distintas parroquias do noso concello. No seu día naceron como a solución á falta dun servicio básico como é a auga potable, servicio que as administracións públicas non foron quen de proporcionar. Ata hoxe manteñen estes servizos nun réximen de autoxestión, proporcionando un servicio de primeira necesidade coa máis alta calidade posible e dunha forma responsable co medio ambiente. Isto é así grazas ao esforzo das comuneiras e comuneiros das distintas traídas no cuidado das captacións de auga, garantindo un servizo de calidade. Para protexer este ben tan preciado, crearemos un Consello Municipal da Auga, no que participarán todas as comunidades de traídas de auga. Neste Consello consensuaremos cos representantes das comuneiras e comuneiros todas as medidas a adoptar polo Concello para axudar as traídas a desenvolver o seu inestimable facer cotiá.